Ola, Perfus, pois eu quería completar un pouco o que vos contou Sabela sobre o balafón, porque é un instrumento que ten historia e conocer a historia dos instrumentos, bueno, a mí me parece precioso, moi bonito, daquela. Bueno, eu teño aquí un balafón que é un poquinho máis grande que o que ten Sabela, pero bueno, ela xa vos explicou fundamentalmente pois de onde viña e como se tocaba e todo eso. Se dice, parece ser, que o balafón é un instrumento que os artesanos eran os ferreiros. Eu falo vos do século XII, do século XIII, por aí comezan os orígenes do Imperio de Mali, que é o imperio donde podemos encontrar Jembes. O Imperio de Mali non é o mismo que o país de Mali hoxe día, é un territorio, unha franxa que sí que sale de Mali, pero que chega hasta o Atlántico, e por aí encontramos pois, de onde bebemos nós, non? Os ferreiros, nesa época, a sociedade estaba dividida en castas, en familias que por apelido, por familia, se dedicaban a certos oficios e algúns eran máis prestixiosos que outros. Os ferreiros eran unhas persoas consideradas con poderes máxicos porque conocían a esencia do lume, sabían traballar co lume e isto pois xa era algo máxico. Ademais, bueno, pois nunha cultura animista onde hai unha parte do mundo que é visible, pero hai unha parte do mundo que é invisible e que está moi presente, estas persoas tamén teñen poder para entender as mensaxes que veñen do mundo invisible. Como as teclas do balafón teñen que curarse o lume durante bastante tempo, durante meses, son os ferreiros os que se encargan de facelos. E ademais, se nos fixamos na forma de tocar, pois parece que a forma que teñen de traballar os ferreiros, non? Entonces, este é un instrumento que ven da casta dos ferreiros. E houbo un ferreiro que foi moi importante na historia do Imperio Malín, que este ferreiro era o rei dos Susu. Pois nun momento había un lugar que era un reinado, o reinado dos Susu. Os Susu hoxe día son unha etnia diferenciada. Esta persona chamábase Somaoro Kanté. E parece ser que era un rei moi poderoso, que tiña uns poderes moi fortes e que a xente lle tiña medo. Parece ser que era un rei pois, bastante déspota e nin sequera o Consello de Anciáns, que tiñan o poder de derrocar a un rei cando facía moi mal o seu traballo, nin sequera eles atrevían a facerlle fronte a Somaoro Kanté. Somaoro Kanté, o rei do Susu, é o máximo enemigo de Sundiata Keita, que foi quen fundou o Imperio de Mali e que é conocido como un rei benevolente, un rei que expandiu os límites do imperio e que eran, pois, o Somaoro Kanté e Sundiata Keita eran archienemigos. Bueno, pois, nunha batalla, Somaoro Kanté raptou o Yeli de Sundiata Keita. Os Yeli son as persoas moi importantes, pero para non enredar aquí, o Yeli é músico, é o que garda a historia e cando son os reis, os Yelis da nobleza son os seus os conselleiros. E raptouno. E isto era unha lei que non se podía, era na guerra, non se podían raptar os Yelis. Pero bueno, Somaoro Kanté pasaba de todo, se quedou co Yeli de Sundiata Keita. Bueno, gracias a Dios, por ser Yeli, non foi feito escravo, nin tampouco o mataron, estaba ali no Palacio Real de Somaoro Kanté, e Somaoro Kanté tiña o seu balafón, por supuesto, era ferreiro, sabe tocar o balafón, e ademais este balafón é un balafón poderoso, e ninguén, salvo Somaoro Kanté, pode tocar este balafón. O Yeli era músico, bueno, nunha destas que Somaoro Kanté está cazando por aí, polos límites do seu reinado, cerca de Palacio, o Yeli, que se chama Balafasaqué, o Yeli dice, bueno, pois eu quero ver este balafón e ver como sona. E métese aí no lugar onde estaba guardado este balafón e comeza a tocar. É músico, sabe tocar, toca moi ben. Entonces, cando escoita Somaoro Kanté este balafón sonando, corre para ver quen foi a persona ousada que está tocando o seu balafón, algo que está totalmente prohibido, e a persona que o toque leva a morte. Bueno, pois Balafasaqué que está ali tocando, chega Somaoro Kanté
E Balafasa que, como era bon músico, tocaba moi ben, Somaoro Kanté quedou escoitando un ratiño. E ademais, como era Yeli e é historiador e son personas que van relatando contos, teñen moita facilidade de palabra, ao final convenceu-no para que non o matara, non? E con estas, pois Balafasa que gañou confianza con Somaoro Kanté e co tempo coñeceu o seu segredo. Coñeceu o segredo de por que era tan poderoso, por que tiña uns poderes máxicos tan fortes. Que pasou? Na batalla decisiva, na batalla na que sabemos que Sundiata Keita conseguiu derrotar a Somaoro Kanté, Balafasa que foi unha personaxe moi importante, porque nun momento desta batalla escapouse, estaba con Somaoro Kanté, foise outra vez co que era o seu amigo verdadeiro, con Sundiata Keita, e contoulle cal era o segredo de Somaoro Kanté. E desta maneira puideron derrotalo e, bueno, pois Sundiata Keita gobernou en todo o seu esplendor e patatín patatán. Hai información moi chula por aí sobre Sundiata Keita, hai libriños e hai cousas agora. Sobre os Yelis tamén, no blog que teño eu, pois podedes encontrar a información. Pero, bueno, que vexades que este instrumento musical forma parte da historia do pobo malinqué, mandinga, do pobo do Imperio de Mali, moitas etnias baixo ese territorio hoxe día, que é o territorio de onde nós bebemos e onde facemos a nosa mestura bonita. Pois nada máis, eu tamén me despido, que esteades moi ben. Hasta outro conto.